Boas noites. O alcalde de Lugo dixo hoxe que agora, despois de coñecer o sumario da Pokémon, se sinte nun momento novo. José López Orozco tamén afirmou que se el fora xuiz xa estaría desimputado. Eu xa, de verdad que xa estou nun momento totalmente novo. Despois de todo o que ven no sumario, estou nun momento novo e, polo tanto, que sexan os abogados os que decidan as cousas que hai que facer, porque eu as descoñezo. Miña confianza neles, polo tanto, seguir traballando. Penso que debería de ser así, pero eso non teño eu capacidade. Se eu fora o xuez, desde logo estaría desimputado fai moitísimo tempo, nin tan siquiera me imputaría, pero non son o xuez. O xulgado de instrucción número 2 de Lugo exculpa por alzamento de bens a Jorge Dorribo, a súa muller e ao seu notario habitual. Nunha causa separada da Campeón estaban imputados o matrimonio formado por Dorribo e Abelín Fernández, outro matrimonio e o notario habitual de Dorribo. A causa abriuse pola retirada de bens da casa que o dono de Nupel tiña no Corgo e pola venda dun chalé que tiña en Vilagarcía despois de que estalase a Campeón. Críase que eran operacións destinadas a descapitalizar Nupel, pero a magistrada Sandra Piñeiro entende que os bens da casa do Corgo non estaban embargados e que o chalé de Vilagarcía é privativo da muller de Dorribo, un matrimonio que estaba casado en separación de bens. Comezan os traballos para derrubar as dúas vivendas ubicadas na parte traseira do consistorio lucense e que dan hacia a praza Anxo Fernández Gómez. Despois da demolición faranse as pertinentes excavacións arqueolóxicas para despois convertir esta zona nun edificio de novas tecnoloxías que estará conectado coa Casa do Concello e que terá dúas plantas. Nel construiránse aularios e incluso salas de reunións para empresarios nas que poderán tamén acceder a internet. Esta primeira fase conta cun orzamento que ronda os 88.000 euros. Hoxe o alcalde de Lugo apuntou que esta obra é moi agardada dende hai alo menos 2 séculos e que se pode levar a cabo grazas ao Plan Urban. E hoxe vaise proceder ao derribo das dúas casas e logo facer as excavacións arqueolóxicas debidas e a partir de aí pois a realizar o proxecto para unha casa de novas tecnoloxías no centro da cidade. Repito, gracias ao Plan Urban, donde colabora o FEDER, o Concello e a Deputación Provincial. O custo das obras que se van realizar ahora son de 88.000 euros. Son o custo das obras. E o plazo de duración... 7 semanas. 7 semanas, 7 semanas para a desaparición das casas. Logo virá as excavacións arqueolóxicas. Vai estar equipada con uns espazos que podemos chamar aularios, ou outros espazos que van ser para que se podan reunir empresarios que veñen á cidade e non teñen un espazo donde poder reunirse con outros empresarios ou poder enviar correos electrónicos, poñerse en comunicación cas súas empresas, vai levar ese espazo e vai estar comunicado ca casa consistorial e vai contar en total con dúas plantas. O equipo gañador do concurso foi a empresa lucense de Vega Arquitectura, despois de que fora seleccionado por un comité de expertos. Pola súa banda, hoxe o Partido Popular criticou que as obras da Biblioteca da Piringalla sigan paralizadas. A edil popular Isabel Devesa considera inadmisible que siga sen rematarse 3 anos despois da data prevista. El gobierno local viene de anunciar que van a ampliar dependencias municipales antes que dar respuesta a las muchas necesidades que tienen los diferentes barrios de Lugo y determinar de una vez por todas infraestructuras y dotaciones que están situadas en las diferentes zonas de Lugo que tienen pendientes. Me estoy refiriendo concretamente a la biblioteca de la Piringalla, que como saben ustedes son unas obras que Que llevan más de 2 años paralizadas y que deberían estar terminadas en mayo ya de 2011. Es decir, estamos hablando de que va a cumplir 3 años en un par de meses desde que esas obras deberían estar terminadas y que los vecinos del barrio de la Piringalla deberían estar ya disfrutando de este equipamiento que sin duda entendemos que puede revitalizar el barrio y que es muy necesario. Por lo tanto, desde el Grupo Municipal del Partido Popular entendemos que es inadmisible la paralización de este equipamiento. A día de hoy, por tanto, exigimos al concejal de urbanismo que abandone su letargo, que haga las gestiones necesarias para pues encontrar una constructora que de una vez por todas finalice estos trabajos, finalice las obras, y al señor Orozco decirle que abandone también sus preocupaciones por sí mismo y se preocupe más por los problemas de todos los lucenses y que de una vez por todas, como digo, se reanuden de forma inmediata ya las obras de esta dotación cultural tan importante para el barrio de la Piringalla. O Concello de Lugo retirou o guindastre de Campo Castelo. O consistorio actuou porque o dono do solar non pagaba as taxas por instalación da mesma e ocupación da vía pública dende finais de 2012. Ademais, as queixas de veciños e comerciantes eran continuas. O consistorio decidiu acometer os traballos para retiralo de forma subsidiaria despois de non recibir resposta do titular da empresa e agora pasaralle a factura. O que continúa estando é o valado. Precisamente hoxe os nacionalistas pediron a retirada urxente do mesmo porque din que dificulta a circulación e porque prexudica aos locais comerciais da zona. Apareceu o corpo sen vida da muller que estaba desaparecida en Lugo dende o pasado día 11. O dispositivo de búsqueda atopouno nas inmediacións da nova ponte sobre o Miño. A Policía Local de Lugo vén de confirmar o achado do cadáver da muller de 37 anos que desapareceu o pasado día 11 do seu domicilio. O corpo foi descuberto polo dispositivo de procura nas inmediacións da nova ponte sobre o Miño, segundo indicaron fontes da Policía Local. A vítima desaparecera do seu domicilio familiar en Lugo o pasado martes, aínda que a denuncia na comisaría provincial non foi presentada ata o venres día 14. Na procura, que se centrou na canle do río Miño ao seu paso por Lugo e nos seus arredores, participaron axentes das policías local e autonómica, así como da Garda Civil e membros de Protección Civil e voluntarios. Nos labores de rastrexo, Protección Civil empregou un pequeno helicóptero non tripulado equipado con cámaras para realizar a procura dende o aire, ademais dunha embarcación neumática. O Azkar xoga nestes momentos os cuartos de final da Copa do Rei ante o Pozo Murcia. Diego Ríos pediulles para este encontro un esforzo aos seus xogadores para meterse nas semifinais deste torneo. Sí que es cierto que es una oportunidad, yo creo que única, o como haya que llamarle, histórica, para meterse en unas semifinales. Y está claro que el Pozo es un equipo mucho más factible a un partido que a un doble, a un teórico partido doble en una posible semifinal. Entonces, cierto que no tuvimos fortuna en el sorteo porque había otros equipos que hubiéramos tenido más posibilidades, pero nos lo jugamos en Lugo, nos lo jugamos con nuestra afición, a la que le pedimos que haga el esfuerzo mañana de tirar de nosotros, porque va a haber momentos complicados y si queremos llegar a ese final apretado que va a ser los objetivos principales, pues vamos a necesitar mucho el apoyo de nuestra gente para que ellos también vivan un partido que tras las dos eliminatorias que tuvimos que jugar lejos de nuestra casa, pues tenemos ese premio de jugarlo mañana, aunque no nos venga muy bien jugar tres partidos otra vez en una semana, pero el partido de mañana para nosotros será de los marcados, como yo os decía el otro día, después del parón, y vamos a intentar poner las cosas más difíciles y que en el último partido que jugamos con ellos, e intentar, como te digo, llegar a un final apretado. Conseguir ese objetivo de llegar a semifinales. Nos viene bien este partido antes de ir a un rival directo que va a ser Manacor y a un rival directo como Zaragoza. Hablábamos el otro día que estas 2 semanas se marcará un poco lo que nos va a quedar para el resto de la temporada y si queremos tener alguna opción mañana, evidentemente no podemos ir a 9 goles. Tendremos que ir a 0, a 1, a 2, como mucho 3 goles para intentar meterle mano a un Pozo que es de los mejores equipos de la liga y que esa parte es un equipo que conocemos bien. Los dos primeros eliminatorios fueron en lugares bastante lejanos y pues a lo mejor en semanas que non nos convenía mucho jugar esos partidos, pero al final el club decidió asumir esta competición y evidentemente cuando vamos a jugar pues no vamos a pensar en tirar la eliminatoria y el objetivo era llegar a cuartos de final o llegar a una teórica semifinal pues para que la gente pudiera disfrutar en nuestra casa. Nos tocó pues, en este equipo fuerte y vamos a ver si somos capaces de pegar un golpe encima de la mesa, que yo estoy seguro que si mañana, ya no solo pasando eliminatorias, si hacemos un partido muy competido con el Pozo Murcia, pues seguro que vamos a tener muy buenas sensaciones para el partido del viernes y para el partido de Zaragoza, que sí que son rivales un poco más de nuestra liga. Y aparte estamos hablando de una competición en la que te vas a jugar todo pues, a una carta y estoy seguro que si nos apoya la afición, pues vamos a hacer un partido con muchas más garantías de lo que hicimos el otro día y con confianza para ponerle las cosas difíciles y pasar a la eliminatoria. O Durán Maquinaria Ensino vén de confirmar a fichaxe da pívot Claudia Guri. A xogadora ten 18 anos e foi internacional en categorías inferiores. O Durán Maquinaria Ensino confirmou a fichaxe da pívot andorrana Claudia Guri, que chega a Lugo para axudar o equipo de Javi Muñoz no que resta de campaña e na loita polos play-off de ascenso. Guri, de 18 anos e 1,90 de altura, é unha das grandes promesas do baloncesto nacional, xa que foi internacional nas categorías inferiores da selección española e chega a Lugo disposta a explotar todas as cualidades que ten. O equipo lucense xa seguía as evolucións desta xogadora dende hai meses e agora decidiu apostar pola súa incorporación. Guri chega ao Pazo dende o Barcelona, do grupo B da Liga Feminina 2, malia que empezou a temporada no Cadí la Seu d'Urgell da máxima categoría. A xogadora chegará esta mesma semana a Lugo e inmediatamente se porá ás ordes de Javi Muñoz para axudar o equipo a preparar os vindeiros compromisos do Ensino, que serán ante o terceiro e segundo clasificado, respectivamente. Despedímonos coa mostra de Santiago Catalán que se pode ver na Galería Clérigos. Pero lembren que poden manterse informados a través do xornal El Progreso e do portal do grupo El Progreso galiciae.com. Que teñan moi boa noite. Vémonos mañá.